Boas tardes a todos. Imos dar comenzo á Comisión Informativa de Termalismo, Turismo e Medio Ambiente previa ao pleno ordinario do mes de marzo. Señor secretario, temos quórum? Temos. Moi ben. O primeiro punto é a acta anterior, a correspondente á ordinaria do 15 de febreiro de 2018. Algo que aportar ou aprobámola por unanimidade? Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao punto número 2, que é moción do Grupo Popular para a elaboración dun catálogo de localización na provincia destinado á industria audiovisual. Aquí, como consta na moción que está a disposición que se lle pasaron a todos vostedes, é unha moción para a elaboración dun catálogo de localizacións na provincia de Ourense destinados á industria audiovisual. Por dar algún dato, decir que o chamado turismo cinematográfico move 40 millóns de turistas internacionais cada ano. Estímase que un 30% dos turistas visita un lugar que lles chamou a atención por velo en cine ou en televisión. O impacto económico inmediato debido á presenza dos equipos de produción hai que añadirlle que se calcula que de media o beneficio económico no lugar da rodaxe alcanza un 30% do orzamento dunha produción. O mundo audiovisual leva fixando a súa atención en Ourense e a provincia como localizacións para películas, series, videoclips, etc., mostrando ao público algúns dos nosos principais atractivos como patrimonio, paisaxe e mesmo termalismo. La lengua de las mariposas ou Los girasoles ciegos de José Luis Cuerda, Prado Longo e a Esmorga de Ignacio Villar, Toro de Quique Maillo e recientemente tamén algunha serie como Camiño de Santiago, de Antena 3, Hospital Central de Telecinco, videoclips de Alejandro Sanz no Mosteiro de Oseira ou Marta Sánchez para la Vuelta a España de 2016. En base a isto, solicitamos elevar ao Pleno os seguintes acordos. Primeiro, elaborar un catálogo de localizacións na provincia de Ourense, tanto exteriores como interiores, para o sector audiovisual que inclúa, a modo de guía, todos os servizos e recursos necesarios para calquera produción. Medios de transporte, aloxamento, restauración, tramitación de permisos, produtoras locais ou empresas de aluguer de equipos, co asesoramento de profesionais do sector tanto en Ourense como en Galicia e España. Segundo, tomando como base este catálogo, levar a cabo unha campaña de promoción de localizacións na provincia entre os profesionais de grupos de comunicación, produtoras e empresas vencelladas ao mundo do cine e da televisión, con atención ás compañías con experiencia en coproducións internacionais, organizando unha visita para dar a coñecer, a modo de exemplo, os principais espazos e localizacións para producións audiovisuais. Terceiro, incluir na ICC Week e no Festival de Cine Internacional de Ourense nas súas edicións de 2019 seños apartados dedicados á promoción da provincia neste ámbito. E 4, solicitar o apoio da Xunta de Galicia a través do Centro Galego de Artes da Imaxe e do Ministerio de Cultura para a difusión do catálogo. Non sei se queredes facer algunha intervención. Sí, Armando. Bueno, a mí me parece unha cousa, non sei como decirlo, vamos a ver. Efectivamente, os lugares onde se filmaron escenas famosas de películas, claro que son moi visitados. Pero conocer a priori un lugar que vaya a ser adecuado para filmar unha escena dunha película, eso pareceme totalmente imposible, porque o lugar máis anodino pode ser escollido nun momento dado por un director para rodar unha determinada escena. Eu non entendo que os directores normalmente saben o que buscan, quer dizer, eu podría dicir agora centos de escenas de películas rodadas en lugares que a priori ninguén podería saber que podería ter ningún interés. Porque iso depende do argumento, depende do tipo de película, depende do... Non sei, hai escenas famosísimas que foron gravadas nun deserto virtual e que realmente, ao mellor, foron gravadas nunha duna de Almería. Podería lembrar eu agora, por exemplo, a escena máis famosa del bosque, bueno, a do lobo, do Roma Santa, que foi gravada ali en Santa Mariña da Auga Santa nun recodo dun camiño que pudera haber sido calquer outro camiño, calquer outro recodo. Quer dicir que arrogarse a capacidade de adivinar o que un director de cine vai necesitar no futuro para determinadas escenas pareceme unha arrogancia, inda que sea por parte de pretendidos expertos, non? A mí pareceme que eso non é unha cousa fácil de facer e que non lle vexo moito centro. Pero, bueno, nada máis. Gracias. Gracias. Alguna outra intervención? Sí, Nacho. Sí, vamos a ver, eu son coñecedor deste tema porque na miña condición de alcalde a mí me visitan
cada ano, se non 2, 3 directores de cine ou de algunha productora para gravar aí. Ao final, todo elo concluye casi nunca en nada, por unha razón. Aparte do que decía Armando, eu teño estado, ademais, con algún dando unha volta por todo o pobo, enseñándolle localizacións e demais. Despois eles, evidentemente, elixen as que lle gustan. Pero hai unha cousa fundamental, aparte dos catálogos, que pode estar ben ou non, eso, dende logo, eu non o vou manifestar agora, xa fará meu grupo despois, eu dou a miña opinión desde o coñecemento que teño. Hai unha cuestión que hai que regulamentar, que ao mellor sí que é que os propios concellos teñan algún reglamento, algunha cuestión para a ocupación dos espacios públicos e todo o demais para que sexan gratuitos. Porque eles non só veñen por as localizacións, eles veñen, dende logo, se as localizacións lle interesan e se hai subvencións. Porque, lóxicamente, o que primeiro buscan é a financiación. E se hai financiación, logo entramos a debatir se veñen ao teu sitio ou veñen a outro. E, polo tanto, eu creo que eso hai que terlo en conta. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Algúna outra intervención? Vale, pasamos entón a votar esta moción do Grupo Popular. Votos a favor? En contra? Reserva? Moitas gracias. Pasamos ao punto número 3, mocións de urxencia, non me constan. Punto número 4, rogos e preguntas. Algún rogo ou algunha pregunta? Nada. Entón damos por rematada esta comisión. Moitas gracias.